E ata aquí, deixamos visto o tema das primeiras eleccións da transición española. E vos que opinades? Quen quere falar? Di, Sergio. Pois eu creo que este partido non tivo tanta relevancia como a historia nos ten contado. Interesante reflexión. Afondaremos nese tema na próxima clase. E ti, Mateo, non queres falar? Eu estou de acordo con Sergio, pero tamén penso que se lle deu unha importancia desproporcionada a algúns partidos. Na mesma liña, gústame esa capacidade de análise e reflexión. Monse, di. Eu estou de acordo a medias, porque ao final a todos os partidos lles interesaba ter eleccións canto antes. E outra cousa é o traballo de resistencia que se fixo durante os anos previos. Se somos poucos nesta materia, Monse, levantar a man para dicir iso é como non dicir nada. Rematamos coas eleccións e pasamos á formación de goberno. Sóache, a violencia contra as mulleres ten moitas formas. E esta é só unha máis.